eu creo que ante todo e sobre todo educación, non? Educación. Realmente as conductas ilícitas ou as conductas delictivas, o mellor modo de previlas pois é avisando as forzas e corpos de seguridade, digámoslo así, non? Pero as conductas nocivas, que son quizáis as máis perigosas para os nosos rapaces e rapazas de Galicia hoxendía, pois resolvense con educación, transmitindo uns valores educativos que enfaticen a súa personalidade e a súa liberdade e dignidade, por unha banda, e por outro lado, educación para pais, para nais, para profesores, para que non sexan analfabetos digitais e que poidan dar unha educación de calidade, de control razoable sobre a navegación que fai os seus fillos e fillas en internet.